benvidos e benvidas a unha nova entrega deste espazo no que nos mergullamos na nosa cultura con paixón e sen medo e a todo risco. Hoxe continuamos coa novela que non nos deixou indiferente na primeira entrega e tampouco nos vai deixar indiferente nesta que é O porco de pé, a sátira feroz e chea de retranca que saiu da xenial pluma de Vicente Risco. Unha obra que segue a ser unha das máis afiadas radiografías da sociedade galega da época, cun humor corrosivo e unha crítica que, ollo, pode resultar máis actual do que pensamos, a través deste protagonista insaciável en todo, sobre todo no que é o comer e o vivir, que é Don Celidonio, un porco en todos os sentidos posibles que ascende na escala social sen mérito ningún. Risco fainos rir, pero tamén pensar. A debullar toda esta experiencia producto cultural risquiano, estamos con Ángeles. Hola, que tal? Como andamos? Hola, moi ben, moi ben. Ben, con Toño, que tal, Toño? Ben, sobrevivindo, pero ben. Ben, bueno, ben sabemos porque falamos da supervivencia. Estamos nun post-entroido, non? E seguimos con porco, seguimos con cocido, seguimos con esencia risquiana. Vimos dunha primeira entrega na que Antonio fixeches unha perfecta contextualización histórica. Bueno, convén cando se viaxa saber por onde se viaxa, correctamente, que se xa no tempo, ¿no? É importante. E xa estivemos aí a devanar un pouquiño o comezo da obra coa presentación do protagonista, que a caracterización e descripción caricaturesca, a historia dese ascenso, o coñecemento de por que Don Celidonio acaba campando aquí por a Galiza de principio de século, por que Don Baldomero era como era, Dona Emerenciana era como era, e pobriños, que mal morreron. Tamén chegamos a esa transformación física e tamén espiritual, un retrato en toda a regra de Don Celidonio, e esa animalización, aparte de esa personificación da chistera como esencia do coñecemento, non? Esencia das ideas. Foi a chistera quen se meteu nel, non el quen se meteu na chistera. Pois iso é moi importante, porque ao final é o que lle dá ese verniz, non, de caricatura, de esperpento, palabra tan gustosa para ti, Ángeles. Sí. Porque es moi Son esperpéntica. Total. Gústame que a vida sexa así. Vale, porque Darlle un estirón de orellas por aquí e para colá para deformala un pouquiño. perfecto. Que é o que fai Risco. Pois, como nos queda... Risco, sí, pero non só o Risco 1, sino tamén o Risco 2, Antón. Antón era un experto en Valle Inclán, posiblemente dos máximos expertos na obra de Valle Inclán, e na súa escrita tamén hai moitos elementos valleinclanescos, non? E andamos aí con un... Andamos a voltas co esperpento. Bueno, pois iso é importante. Nós, cando menos, temos hoxe traballo. Temos o traballo de ir dando a coñecer a obra, concretamente a obra do porco de pé, e temos que coller con un pouquiño de ánimo, non? Agora xa nos imos meter nunha fase un pouco máis, complicada para a súa vida, porque vai proporcionar moitos sabores e sen sabores, que é a entrada na política, non? Queres comentar algunha cousiña? Sí, eu quería facer un comentario previo da metodoloxía que estamos a seguir, que estou seguro que vos estades de acordo tamén con isto. Que isto, para a xente que xa leu o porco de pé, lle pode servir para releer, non? Sí. Mira o que están comentando estes, que eu pasei casi ni me din conta desto, e igual anima a releer, non? A reparar, que dicía aquel, a reparar, sí. Claro, volver a parar. Exactamente. Volver a parar. Sí, sí. E para a xente que aínda non tivo a oportunidade de lelo,
pois igual lle desperta algún interese. A mí mira que ten certa coña isto, sí. non? Porque tal como está escrito realmente, home, algo de mala leche ten algunhas cousas, pero tamén ten moita ironía fina, uso mesmo do vocabulario, tamén da pista, non? E esa é a intención, creo eu, non? Esa é. Intención. Procuramos fuxir hasta onde é posible de teorizacións, en todo caso a posteriori, non? Sobre o texto imos facendo algúns comentarios, pero o texto pode ir dando algunha pincelada que ao final vaya acabando por construir ese cadro que entre todos imos construindo, que é o de ese personaxe que chega a unha cidade de provincia sendo un ninguén e que acaba sendo un alcalde, eso sí, un alcalde moi especial desa Oria, esa cidade de provincia de principios do século pasado, non? Pois sí, de Porco a Marrán, que... E ascende, claro, de Porco a Marrán. Ese é o ascenso mellor. Porque Marrán xe era un grao importante. Bueno, pois, se vos parece, metémonos coa personificación da política. Chega a política. Sí. O Xavier, estamos sempre facendo referencia, creo que teremos que seguir facendo, a exposición da Fundación, a exposición permanente. Fundamental. Ten ali unha serie de cadros que son alegorías. Alegoría icónica. Sí. E unha delas é a da política. Non sei se lembrades o cadro, un cadro moi bonito, pequeno, na rotonda, ao pasar o da tertulia, non? Sí. Ali enfrente, unha rapaza nova, por certo, fácil de recoñecer, porque se a vedes, se vos fixades ben, sabedes quen foi a modelo. Creo que sí. É unha rapaza da Equidade de Ariz, fácil de recoñecer. Está rodeada dos elementos que rodean a política, non? Das forzas. Está o militar, está o crego, están, bueno, todas as forzas vivas, non? Sí. Estamos vendo como Celidonio está a piques de entrar xa como mesmo recoñecido desas forzas vivas. Forzas vivas. Empeza a ser xa unha forza viva. Levará isto máis alto do escalafón político, non? Entón, imos ver neste primeiro texto a primeira toma de contacto de Celidonio coa política. Tu dicías que campaba, xa empezaba a acampar, non? Pois vamos verlo como campaba. Tan ben campaba don Celidonio que fixo unha conquista. Falando de certo, foi ela a que o buscou. Era unha vellona falangueira e despepitada, mais aínda en bo uso. E máis que nada, era unha dona principal, que soamente trataba con xente de categoría. Aquela dona, aínda fermosa, digan o que queiran, churrusqueira e chea dun engado que ten mal para os homes, era a política. Descripción perfecta da política. Pero aquí é unha vella, no cadro dices que é unha mociña. Sí, no cadro, tampouco moza, pero non era unha nena. No cadro xa ten algo de idade, bueno, que o risco igual a pinta con algo máis de anos, non? Sí. Do que aparece no cadro. É moi despectivo, era unha vellona. Bellona, sí. Non unha vella. Porque unha vella pode ser incluso cariñoso, pero sí, bellona non. É velliña máis cariñoso. É velliña máis cariñoso, no, pero era unha bellona falangueira, despepitada, bueno, todo eso que di el, pero moi despectivo. Era unha desorde de vella. Sí, sí. É unha desorde, non? Sí. Despepitada, que non ten compostura, nin ten xeito de nin sí, maneira. Incluso envellecida demais, sí, non? Eu creo igual que está envellecida sí. demais en función da idade, que parece máis bella do que realmente é, e que entón trata de sacarlle partido aos seus engados naturais que superen esa eiva da idade, non? Digo eu, que igual por aí
Risco tena que colocar, claro, isto da política, claro, é unha cousa que ven de vello. Sí. E os engados da política, os reclamos, non, da política e tal, pois se corresponden con alguén que xa ten moita experiencia, esta forma de ver a política, non? Que se move ben en todos os terreos, bueno, que e ao final acaba levando a Celedonio o seu rego, non ao revés, non? No, claro. Porque foi unha conquista feminina totalmente. Claro, porque foi ela. Foi ela. Isto foi ela, decir, el fixo unha conquista, non, dice despois falando certo, foi ela a que o buscou. Claro. E isto parece incluso que lle lanza máis negatividade a esta alegoría da política. Sí, cando é ela que busca, según os conceptos daquela época, unha muller buscona non podía ser. E a política aquí está presentada como unha bellona buscona, sí. As dúas cosas, moi despectivo, Risco tivo unha relación ca política de amor e odio, non? De amor e odio. Xusto nesta época, na dictadura, Risco inicialmente sentiu certo atractivo pola política, pensou que dado o contexto que se vivía, a dictadura podía pôr algo de orden nesto, non? Falamos outro día do pistolerismo, a cuestión de Marrocos, bueno, como estaba o asunto, non? A crise social provocada polo remate da primeira, a crise económica provocada polo remate da Primeira Guerra Mundial. Entón, bueno, a cousa pintaba mal. Parecía que ao mellor isto podía arreglar un pouco o asunto, pero ao final, neste contexto concreto, non é cuestión agora de falar de toda a evolución político-ideolóxica de Risco, pero neste contexto concreto, el duroulle moi pouco o entusiasmo, non? De feito, foi concelleiro e deputado un ano. Sí. Un ano só. Non máis. Ao cabo dun ano deuse de baixa, porque aquelo non se correspondía co que el pensaba que podía dar de sí. Chegoulle para probar a esta bella buscona, que o buscou, que además dice máis adiante, chea dun engano que ten mal para os homes. O sea, ainda encima é feiticeiro, como algo negativo. O sea, os homes deixanse caer, pobriños deles, pero ela é unha artimañeira, e pode, solo cae un ano Risco. Bueno, claro, a mí deu a impresión que ele se sentiu eso, como captado, non? Captado. Presenta así como algo feiticeiro. Para esa historia, pero botou un ano e deuse de baixa nos dous cargos que... Isto non é un euro. Que tío. Bueno, pois, se non facemos ningún comentario máis, como temos ben que arar aquí, pois iríamos ao seguinte, non? Porque aquí xa entramos cos descubrimentos de Don Celidonio e os libros. É un descubrimento que indica a gran ignorancia de Don Celidonio. Pois sí. Son unhas líneas magistrales para falar da ignorancia. Pois sí. Lémolas, entonces? Sí, claro. Do seu trato coa política sacou Don Celidonio moito proveito. Chegou a senteirar de que existía unha sorte de aparatiños ou cousa así, chamados libros, da feitura dos que tiña na tenda o seu tenedor, mais que, en troques de teren números escritos a man, tiñan letra de imprenta, igual que os periódicos eses que traen as noticias e que serven para empaquetar e para outros usos reservados e traseiros. E aqueles aparatiños, casi todos eran moito máis pequenos que os da tenda. Algúns señores refollaban e lían neles como el tiña visto que outros facían tamén cos periódicos. Claro está que había moitos que non os tiñan máis que por gusto de telos, enringleirados en alzadeiros como os da súa tenda. Por iso, non deixou de chamarlle a atención a Don Celidonio aquelo dos libros. E puxos a matinar canto gañarían os fabricantes de libros. Cando soubo que os facían os impresores, aínda se pasmou máis. Moito debían saber os impresores para faceren libros, que o mesmo falan de comercio, que de política, que de inventos, que de todo, ata de toros. E logo que ata os fan en linguas estranxeiras, en francés, en inglés, son capaces de facelo en chino.
que xa sería o colmo, non? Sí, claro. En chino. Aquí cortouse un pouquiño o risco ca cuestión da enumeración que despois virá Sí, a enumeración hiperbolizada, pero aquí dixo, moito bueno, máis. 3 linguas chega, non? Inglés era ate en chino, que eso xa sería... Eu creo que o importante é a premisa, non? Sí, claro. Para el só había un tipo de libro. Para Celedonio, non? Claro, só había un tipo de libro. O libro de Da anotacións, contabilidade, o libro non? da contabilidade, Cos que por números. enriba era máis grande cos outros, ese era o libro de verdad, escrito a mão, non como os outros xa escritos con letra de imprenta e tal. E claro, ainda por encima falan de todo. Sí. E ganan moito diñeiro. Sí. Esa é a segunda parte. Pero aquí algo ten que haber detrás disto. Non olvidemos que Celidonio é unha mente económica. Sí. Todo pensa en términos económicos. Sí. En este caso, estos dos libros ten que agochar algo detrás, non? Empeza a mirar a ver que hai detrás. Claro, hasta que descubre que eso o fan non os que os escriben, senón que hai uns que son os que os imprimen. Sí, sí. Co cual xa se fastidiou a cousa, porque ele ten o libro de contas, pero escribiu il. Claro. Pero depois, isto resulta que non é así, que hai uns que lle chaman impresores, que son os que fan o libro. Iso sí que son os que teñen que saber, non? Porque non? É a concreción, non? É o concreto sobre o que significa o feito do libro como Sí, tal, non? É o sí. feito dunhas ideas, dunha historia ou do que sexa. E el veo como eso, quen imprime é quen sabe, quen imprime é quen ten o coñecemento. Entón aí Claro. que a concreción, E a tamén concreción propia dun neno pequeno, que é o que ve. Exactamente. É moi curioso tamén isto que cando fala dos periódicos, para el os periódicos sirven para empaquetar e para outros usos reservados Traseiros. usos traseiros. Home, eu son- É alucinante para esta concepción que el ten do periódico. Ostras, Que claro. compara os libros tamén cos periódicos, pero para el os periódicos Xa sirven para teñen esas dúas unha cousas. funcionalidade Non para moi ler. concreta, sí, Claro, sí, sí, sí. Para empaquetar. Para Envolver, empaquetar. sí, sí, sí. A mí, Limpar traseiro. lémbrame un conto do Marcial Suárez que fala tamén de un individuo que compra libros que ten a xente, libros que non usa e tal, pero non para lelos, para empaquetar. Ten unha ferretería, entón para empaquetar as puntas que lle van a comprar ou tal, arranca unha folla do libro, fai como un cartucho e vai Sí, sí, vendendo. Pero ese era do acomodador, non? Sí. Sí, Era non acomodador. sei se no acomodador ou noutra en colección de algún contos. texto do Ajá. Marcial, sí. Vale, vale. Pois é unha imaxe preciosa. Sí, sí. Estaría ben que detrás das puntas foran volverán las oscuras golondrinas ou algo así. Pero sabes que era así na peixería cando era... Bueno, utilizaban sus periódicos. Claro. Bueno, para se moitas seamos cosas. serios. Sí, sí, sí. Eu salgo con un grupo de bicicleta e algún colega meu leva un periódico para precaverse do frío. Ah, claro, sí, o mete sí. debaixo do Sí. maiot. Coa Fan os sempre. profesionales Sí, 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 tamén, sí, ainda certo, hoxe nas- de tan alta tecnoloxía ainda utilizan periódicos Correcto, certo, para sí. precaverse Para algo sirven os do frío. periódicos. Para algo han de servir. No, por favor. Pois eso, mani, pensamento único do amigo Don Celidonio. E nada, seguimos andando. Do contido dos libros obviamente non fala porque No. o único tipo de libros que coñece son os libros de contas, entón, Evidentemente. ese sí que teñen contido. Sí, claro. O resto Ten números son, que son pouco- tonterías, ainda por pouco, encima escríbenos en linguas estranxeiras que non hai quen entenda eso. linguas bárbaras. En vez de escribilos a mão, escríbenos na Claro. imprenta, que xa está todo Os impresores debían ser quero dicir, o cumio da Sí. economía. Esos debían ser os ricos de Claro, si, Sí, sí. co que costa facer unha mao e cos números cuadren e tal, estes co fan xa con letras impresas e con... Era linotipio o tema ese, non? Sí, máis ou menos, sí. linotipista Sí, era linotipista. o oficio, ¿no? Perfecto. Linotipia era ir colocando... Neste momento ainda se utiliza ese tipo de... Estamos dicindo imprenta, o normativo creo que ora imprensa, non? Bueno, Eu imprensa isto do normativo lle No, dou unha non te- importancia no, non é moi problema. relativa, non? Pero A imprenta, vos creo que tamén, non? o Pero- xiro máis galego é o de dar ao prelo por aquilo de imprimir o libro, pero imprensa é máis portugués. É máis portugués. Pero en cambio figura ahora como normativo imprensa.
Despois, se queres, miramos a cuestión. Sí, que estou pensando en algo que teño utilizado. Ángeles. Sí. Na novela do Antón, un dos protagonistas é un empregado de imprensa. Non pon imprenta. O que pasa é que está moi estendido imprenta, non? Imprenta, non será normativo, pero a xente de imprenta. Dar o prelo, por exemplo, é moi rebuscado para o personal. Pero ten certo sentido. Eu sabedes que vos creo que tamén non estas cousas me parece que poñerlle portas ao aire, non? Sí. Non ten moito sentido. Primeiro é normalizar e depois iremos falando de normativizar. Pero digo que o normativo, si é que o é, ten certo sentido porque nas primeiras máquinas de imprimir eran prensas. Sí. Prensas. Metíase as follas e tal, e despois unha prensa para compactar o tocho, non? Antes de encuadernalo, de proceder á encuadernación. Entón, ten certo sentido o da prensa, porque ao fin e ao cabo era unha prensa. Unha prensa. Sí, como as prensas para compactar, dos lagares e todo iso. Para compactar, neste caso para compactar entón tería certo sentido. Ahora, non sei se na tradición, polo menos na tradición escrita, hai... Mira, cando tocando a historia da lingua, a historia externa da lingua, non me quero poñer moi así, pero digamos que están vivindo unha quer decir, unha preestandarización e están co tema do galego, enxebrista, que intenta buscar o diferencialismo co castelán, non? Entón, todo aquelo, e estamos falando do risco da xeración nosa, xente que escribía daquelas. Entón, todo o que se facía era buscar todo o que fose distinto do castelán. Entón, saían vulgarismos, saían hiperenxebrismos, saía toda esa tropa de léxico e tal. E era fácil buscar a palabra que menos se parecera ao castelán, que era imprensa, e eso sí que estaba adoptado. Por exemplo, en a revista non sei que aparece moitas veces o de imprensa. Sí, o que pasa é que eso, eu non sei se nos están metendo este enterreo unha camisa de 11 varas, pero bueno, algo igual se pode comentar, pero podemos aprender ainda que sexa así de pasada, non? Claro, nese proceso que ti comentabas, que é un proceso interesante, é obvio que o galego está moi castelanizado, eso é obvio, e que hai moito que peneirar, non? Pero pódese querer tamén no extremo oposto, non? Bueno, pois, se queremos marcar a diferencia, a donde nos acaba marchando? Normalmente o portugués. E iso tampouco... Eso crea hasta certo rechazo nos falantes. Pero incluso nos portugueses, que isto tampouco ven. Eu que estou moito en Portugal e falo a veces con xente dali desto, eles tampouco lle fai moito. E os galegos tampouco ven que nos vayamos aos extremos para sustituir unha palabra que está castelanizada. Imprenta é palabra castelanizada, é obvio, pero entón, tampouco pasa nada, non? Porque as lenguas son linguas vivas e contaminas claro, pero eso hai que deixalas que viven como a todas as linguas, un día que falamos disto, pero isto ten moito máis falar. Vamos a Madrid. Prensa, pola cuestión de prensa que decía. Vamos a Madrid a don Celidonio. Imos a Madrid, veña. Celidonio, encántame aí, Celidonio. Moi ben. Nunha destas comisións figurou don Celidonio, co gallo dunhas aceras pras que cobizaban unha subvención do Estado. Xuntáronse as forzas vivas no salón da Deputación Provincial entre peluche verde, retratos de etiqueta con cruces e bandas e arañas de vidro abatidos os estores brasonados e con porteiros de uniforme en todas as portas. Na terceira sesión, despois de maduro exame, remataron por nomear unha comisión para que fose a Madrid falar co ministro de Fomento. En Madrid, don Celidonio divertiuse ben. A subvención, o último conseguir non se conseguiu, e as aceras non se fixeron, mas o ministro estivo moi fino, prometeu facer canto estivese da súa man, e a comisión saiu moi satisfeita da súa entrevista. Canta actualidade. Absoluta, por Deus. Plenamente. Empezando pola a propia descripción da Deputación. A Deputación, sí. Da Deputación. Toda a ornamenta que tiña,
peluche verde, Sí. Moitos retratos, todos de... Sí, pero os retratos non nomea a xente, No. solo as cruces e as bandas. E as bandas, xente importante. É o único que se ve no retrato, a cara e o peito do home que leva a cruz, non se ve, solamente a banda e as cruces. As lámpadas. Sí. Sí. De vidro. De araña, Sí, araña. sí, arañas de vidro. que Sí, este sí. tipo de Sí, lámpadas, as grandes, con- claro, claro. Como valorios distes de... Os estores das ventás baixados, Claro. por lo tanto non había moita luz, eso No. dalle un pouco máis de Intimidade, misterio sí. de o asunto, non? Sí. E porteiros por todos os lados. Sí. Que non diría que o sei. Isto parece a Diputación de Ourense, non? Mira, Pois eu tamén chegan ben. Quiteche a palabra. Hai unha estou iniciando unha lectura sobre o mundo dos Baltar. Non sei se Sí? sabedes aí na editorial, está mal facer un pouco de, pero na editorial Rinoceronte agora mesmo vou quedar mal porque non lembro o título, pero fala dos Baltar e empeza con Franqueira e vai facendo un percorrido, é de dos xornalistas, unha de Ourense, Cristina Huete. Pero Xavier, non Agüete, sí. Pero Disculpa. que non che doa a cabeza porque eso non hai que escoitalo, nin lelo, nin nada, hai velo. Sí. Vas ali, xo ves. Vox Populi, sí. Xo ves. Pero sabes por que Claro, me... exterior hai unha porta, pero logo dentro Sí, pero hai sabes portas. Claro. sabes por que me veo a conto? Porque digamos, nunha dos fragmentos que estou lendo, falaba da indignación de don José Luis Baltar polo feito de que dixan que había 33 porteiros para dúas portas. El dixo, como que dúas? Hai 3! E entón, Bueno, a historia esta, que eran moi a conto. 10 por porta, de Claro, outra forma 10 por eran porta, algo. claro, por se acaso. Hai que- Ve por eso que se me deuse na cabeza o tema este. E despois o das forzas vivas tamén é algo Sí. chamativo, non? Sí. E fixadevos que saliron moi satisfeitos porque o ministro prometeu todo canto estivese na súa man. O sea, Sí. o asunto era ir a Madrid, presentar o caso, non lle concederon nada, pero Sí. Pero a xestión estaba promesa feita. do ministro, Claro, a está xestión feita. estaba feita. E o que ven despois xa non vos digo nada, que aí xa veremos. Pero Madrid, Dá para moito. Dá para moito, sí que é Pero certo. para Filidonio, despois de coñecer a política, coñecer os libros, o sea, entra no mundo de xente Sí. coñece libros, aparte dos apuntes dos contables, pois agora xa entra nunha categoría superior, no de forzas vivas. Sí. está nunha comisión. Claro. Vai ver o ministro. Claro, A Madrid. se supón que hai varias comisións, non? Sí. E el me imagino que estaría na comisión de comerciantes. Sí. Isto é para Claro. arreglar unhas aceras. Enténdese que é para o seu negocio. Claro, para iría ben este ben. o dos negocios, pero habería outras comisións. Sí, pero ele evidente. está Sí. dentro dunha das comisións importantes, e empeza a ser unha persona coñecida e consigue meterse nunha comisión, nada menos que para ir a Madrid a ver se consiguen o arranxo dunhas beiras rúas. Sí, señor. Non sei como lle chama, se aceras. Chama ou aceras, beiras. bueno, pero aceras. é normal, bueno. Estamos na mesma historia. Sí. Sí, de antes. Pero hai ¿no? palabras que evidentemente teñen que... Beira Rúa ten posiblemente máis pero non se utilizou hasta hai pouco tempo. Eso ¿no? sí que podemos decir que non digo que sexa un produto de laboratorio, pero sí, Casi, endóxeno porque está creado con beira que si a temos Beira, e rúa que si a temos A rúa, e fixemos. claro. A beira Sí. da rúa, Claro. a beira da rúa, a cera non sei de onde pode vir. No, Porque- agora aí sí que me pillas, non o sei. Pero igual que o tema de Arcén, en galego beira vía, a mesma historia, unha vía, Sí. e o que está a beira é... Sí, pero o de beira a rúa ademais é máis Sí. máis beira está claro. Sí, está claro, sí. Está claro tamén o da B, non? Sí, O do B. sí. Pero a forza da lingua falada é a cera. Todo o mundo di Sí, cera. ou a feira, Igual cando que galeguizas, imprenta e todo claro, máis, é tantas a cousas. O sea, a lingua viva ten unha forza que hai que Claro, pero respetar. eso Penso. o intento de marcar a A diferencia. diferencia. Non está mal que quede Si registrado nos libros, claro, pero si hai que deixar que a lingua Sí, pero fluya. evidentemente isto sí foi, a ver, entendendo non mal, foi un invento que era necesario Claro. para evitar o castelanismo, e xa está. Son estas Exactamente. historias, non? Sí. Bueno, Sí. Que ben, non? Seguimos Comisión con inoperante. Don Celidonio en Madrid. pois ahora Seguimos. mandámolo a Madrid formando parte desa comisión. Vale.
pero tamén vai como espectador que se quere divertir, non? Vai Home, ver claro, Madrid Hombre, e a Madrid aquí divertirse. hoxe non se vai ver o Rei León e non sigue, Claro. pois daquela ia se ver Amén. outra cosa. Van pasar uns días en Madrid a ver se consiguen esa subvención, Sí. pero algo habrá que facer en Madrid. Home, claro. Para estar ao tanto do que pasa ali e relacionarse. E claro, se vai a Madrid ten que ir ao teatro, obviamente. Vai a moitos E se vai ao sitios. teatro, E- como ven agora este anaquiño de novela que imos ler, se vai ao teatro, aí é onde se vai poñer outra vez de manifesto a gran incultura de Don Celidonio, que eu penso que todo é intencionado por parte de Risco de Home, escribilo claro. así, Home. como de porco amarrado e alcalde, un home que pensa cos libros tal e cos periódicos cual, e agora vai ao teatro e veredes o que lle pasa no teatro. Pero antes de ir ao teatro coñece moitas cousas. Dice o texto: Don Celidonio viu en Madrid o que nunca vira: o metro, a bola de gobernación, a parada, ata viu o rei e coa raíña e os infantes e moita familia nun palco do Real. Nos teatros viu pezas de moita risa, con moitos chistes e con mulleres que mostraban todo o que Deus lle deu. Aquilo sí que lle gustou a Don Celidonio. Levárono a un concerto. Claro está que en cada tocata botou unha soneca, co disimulo maior que puido, mais comprendeu que aquilo debía ser cousa ben boa, pois a xente aplaudía moito e había moitos tocando. Dunha das veces que prendeu no sono, principiou a roncar con estrondo. Tocaban as nubes de Debussy. E de súpeto, o roncar de Don Celidonio rolou o rísono e grondante como un tremendo trono por riba do teatro arrepiado, como se as nubes que a orquestra deseñaba tomasen corpo real e bateran unha na outra en espantosa treboada. O estornudo que botou Don Celidonio cando o espertaron soou como o chas da chispa ao bater no pararrayos da paralizada batuta do director da orquestra. Ai, ai, ai. O relato é... Que non É moi ronca bono, nos teatros que en moi Madrid, sí, que non ronca. que non Sobre roncará. todo si vas de postín, o sea, por dicir que fuches ao teatro, pero non te interesa para A nada o ópera teatro, e todo eso, a ópera, nin o demais. Sí, sí. O sea, De que todas non formas, ronca nunha ópera. O momento que escolle Risco é clamoroso, Sí. non escolle un momento cualquera. Non. A orquesta, que por certo moitos músicos, eso ele non sabía que é unha orquesta sinfónica, Claro, non? Pero moitos home, tocando, é unha das claro, cousas sí, que lle sí, chama a sí, atención, sí, había sí, sí, moitos sí, ali. Como moitos curos podía haber nun entierro, non? O sea, Exactamente, para ela, algo así, sí. tanto música dáballe prestigio a aquelo, non? Pero o primeiro, unha primeira precisión, viu a Torrei e a Raíña Sí. e os infantes. Claro, estáse referindo a Alfonso XIII. Sí, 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 Alfonso sí, sí, XIII, sí, sí. que era rei desde 1902. Proclamaran o rei en maio, creo que foi en maio de 1902. Entón, isto de ver o rei e a raíña ali nun dos palcos, nos que ele estaba ali tamén, isto para ele era unha cousa extraordinaria, non? Esa consecución. Dos infantes, un infante sería o pai do rei Juan Claro, Carlos. Don Juan, non? o futuro don, seguro, Sí, Juan, Don Juan de Borbón, que era fillo de o deste rei. futuro Felipe. conde de Barcelona, Sí, non? sí. Que foi Exactamente. o que non foi rei, Así pero que por línea sucesoria directa lle tería Sí. Tiña que tocar. correspondido. Correspondía a él. Ese Sí, rei, sí. claro. O sea que Alfonso XIII, o rei que ve. Claro, o siguiente xa sería Alfonso... Este xa sería Alfonso Sí, XIII. sí, sí, sí. O siguiente xa sería o... Juan Carlos Juan foi, Carlos. meténdose por medio o reinado, Claro. non reinado do seu pai. Saltouse o conde de Barcelona. Porque Franco confiaba nela. Sí, criouno para Sí. suceder. E despois eu creo que está escollido o milímetro a peza de Debussy, que non é cualquier As nubes. peza, as nubes, As nubes, claro. que é unha música descriptiva, Sí. escolle xusto esa peza, ese episodio no que se está fraguando unha tormenta, e coincide o momento en que se produce o estourido da tormenta, do lóstrego, co momento en que este pega tamén un ronquido enorme. Un estornudo. Estornudo. Eso cando espertan. Cuando espertan, claro. E aí, de repente, Sí, sí, sí.
claro, coincide a chispa do rayo, non? A chispa. É un paralelismo extraordinario, non? É moi bonito fai porque risco. dalle moita importancia a Don Celidonio, é dicir, fai un unísono ca orquesta, quero dicir, a orquesta está na tormenta e el está na tormenta con ronquidos. E logo esperta cando cae o rayo, que todo o mundo espertigaría, ou espertiga con a caída dun rayo, el tamén espertigou, estornudou, e zas, caiu o rayo. Pero alguén lle debeu dar un codazo ou algo así, non? Ele é unha nota musical daquela orquesta tan numerosa e importante, que é como describiu, como colocou o Risco. Moitos músicos. É unha nota música. Lle chama moito a atención que hacía moitos músicos. Claro, non estaba acostumbrado aos enterros, como dixen antes. Está moi ben os comentarios. A mí só se me ven a cabeza o Alfred Hitchcock, nunha das películas, no que un plash de unha batida de ai, por Deus, de pratos, pois pode provocar un asasinato. Non sei se vistes un home que sabía demasiado. Está moi ben, recomendable. Pero parece que ven a conto tamén. Bueno, pois seguimos. Agora sí que xa temos a Celidonio instalado en Madrid. Os días fanse longos, as noites curtas, e algo hai que facer. Eso é teu, Toño. Eso é teu. Non é de Risco, No, pero que estás aquí ambientando, porque agora o que vean a continuación... Claro. A ver se van a pensar que Risco escribiu eso. Sí, escribiu iso. No. Está ambientando Antonio, que vai ler. Perfectamente. Non me atrevería. O que sucede despois é porque os días son longos e as noites curtas. Claro. Bueno, pensamos que sucede nesa noite tan curta, logo. Estaba intentando ambientar o contexto, moi ben. Non me atrevería nunca a suplantar a Risco. No, pero estaba casando ben, Estaba tan propio que parecía mesmamente. Bueno, o enseñeiro, sabedes que era o enseñeiro da Diputación, que vai á fronte do grupo que visita Madrid, e que xa é experto, xa tenido con máis comisións, xa coñece Madrid, fai de guía, Volvo ao texto do Risco. O enseñeiro levou a Don Celidonio cas dunha italiana onde entraron pola cancela entreaberta. Fregando ao pasar no corpo dunha muller calada, envolta na penumbra dun longo portal, e que lle sergueu unha cortina para entraren na sala baixa, onde a señora enorme, rouca e bigotuda, tapando cunha bata antigua azul pálida as carnes sobreabondosas, fofas, hinchadas, desfeitas en brandura e gordura, augacentada e selatinosa, mostrando unha face chea de pintas e vinchocas, semellaba pousada no diván de Damasco, marelo, con almofadas e consís de brocado e tapicería. Frente á imponente deidade, unha riola de fermosas mulleres enchía outro diván. Non sabía ben onde estaba. Parecíalle que estaba nun mundo de vapor e de soño. Sofocouse todo. Púxose como un pemento escuro. O sangue batíalle nas tempas e íaselle a cabeza. Don Celidonio sentiu un arreguizo que lle remexía os untos e non podía revolver a lingua. Don Celidonio estaba en celo. Por fin, o enseñeiro foi sacar parella para o enxebre baile das habas brancas. Don Celidonio levou tamén a súa morena. A escaleira alfombrada e cheirando a común levaba ao paraíso de Mahoma. Na cámara de espellos e amorfadas, cando don Celidonio quixo consumar o atentado, a fermosa deulle un tarantán co deixeu deitado no leito. Logo, principiou a cachoubar o lavabo. E foi tal a ollada dos seus ollos
que don Cilidonio tremeu de medo. Acordáronlle os ollos da sogra, que en gloria estea, e o seu folgo amoroso tronzouse e deitouse como cana no vento. Ollou para a porta pechada con chave e ferrollo. Ollou para o chaleque, deitado nunha butaca, onde tiña a carteira. Ollou para as barreñas e esponxas nas que andaba a Fermosa, e cun arrepío espantoso imaginou o fraude, o furto, o roubo, a morte, o asasinato, a alevosía, o ensañamento, a premeditación, a nocturnidade, a estrangulación, o coitelo, o puñal, a navalla de barba, as tesoiras, a corda de esparto, o martelo, a picaraña, o patíbulo, o cadalso, e todos os suplicios, e todas as torturas, e todos os xéneros de morte. E sin atreverse, nin tan sequera a rebulir. Xa viña outra, disposta a principiar os preparados para a sesión de gimnasia rítmica. El comprendeu por fin e quixo protestar. Respondeu en lingua estranxeira, chamoulle mon amour. Don Cilidonio non entendía, nin ela semellaba a comprender. Tivo que ter resignación e prestarse a que lle aplicasen os sabios cuidados da clínica francesa. Suar suou, pero menos mal. Este é un despacho aquí xogando con o que falábamos das enumeracións aí cando fixeres perfectamente. Este último parágrafo E os seus eufemismos da clínica francesa, do paraíso de Mahoma, De Mahoma, sí. Pero está moi a gimnasia rítmica, como non, ese encontro amoroso como se fose un exercicio para él, non? A gimnasia rítmica en mon amour. Sí, claro. Eu estaba lembrando o cadro da exposición do Xavier, o que recolle isto, non? A estancia neste bordel, como aparece tamén ali a Madame, non? Sí. Que describe aquí moi ben. Sí. Gordechas, ali de carne por todos os lados. Sobreabondosa. Hasta con bigote, non? Sí. E rouca bigote. Tiña que ter unha voz destas. Sí. E sentadas... Gordura augacenta. Sí, gelatinosa. As descripcións son extraordinarias, sí. Pero fixadevos ben que antes de entrar en acción, como dice, xa no portal, cando lle levantan a cortina, xa rozan ao pasar o corpo dunha muller que está ali caladiña. Pero fíxate que na sombra, pero crea corpos, aí é o burdel, empeza aí o burdel. Pero se non souberamos que estamos nunha comedia e que estamos non ambientando nese escuro, pero dirías, ostras, vaya ambiente así máis lúgubre, máis misterioso, ese de suspense, para decir despois que despois as mozas estaban no outro diván e simplemente había que aparearse como se fora... Había que elixir e subir arriba ao cuarto. O xeñero xa sabía. Claro, o que lle marca Cilidonio era novato. Claro. E ademais ocorre si pensar na sogra. E os ollos, eses ollos desorbitados e medio augacentos tamén, chorosos. Para mí, xurvos para a imaxen perfecta da descripción do burdel, que el, nos ollos da prostituta, atope os ollos da súa sogra. O sea, é alucinante, porque Risco ten unha pluma moi fina, Ten moi fina, e aquí está totalmente acertado. Ten tanto medo, se lle fai algo, se lle rouba, se mata, se non sei que. Ten tanto medo que a muller, mentre está ali facendo cousas na palangana, ele dice, ai, a miña sogra. Aí está. Claro, e ele empeza a imaginarse todos os males posibles. Claro, é que como os males que lle pode dar a sogra, seguramente, claro. E que van roubar, que lle van a facer. No cuadro do Xavier se ve moi ben, non? Porque están sentados así en ringleira, por debaixo se ve unha mao que anda por ali como escapada,
fixarei nese detalle cando tiñades ocasión de volver pasar por ali, que a man ameazadora, non? Que vai, e ele empeza a pensar en todos os males que lle pode vir, o chaleque, Sí. Claro, mira. deixar ali en riba Sí, dun, claro. dun A sillón, carteira, o sillón claro, tal, sí, que a sí, carteira, sí, sí, sí. eso xa, e na por encima, cando ve a chave dada a volta, a chave do cuarto dada a volta, cerrollo todo ora posto. non hai maneira de sair de aquí, a ver como saímos Sí. de aquí. Bueno, E el despois, cando fala desto, máis adiante no mesma parte da novela, di que o pasou moi mal, non? sí, Porque, claro, aquelo alguén o tiña que pagar. sí, sí. Bueno, a ver, Ver que e pagara. el xa pagaba moitas cousas. Claro, sabía, sí, claro, entón, cousas así. Pero teño anotado aquí unha cuestión, é como tú, Ángeles, falabas aí un momentiño Sí. do repertorio léxico que ten Sí. Risco, non? Eh. Que escolle as palabras axustadas, Sí, non? E que podía dicir, por exemplo, estremecemento ou algo parecido. Don Celedonio sentiu un estremecemento que lle remexía os xuntos, pero utiliza a palabra arreguizo. Sí. Arreguizo é un paso máis que o simple estremecemento, Sí, é eso- un estremecemento Sí, casi que permanece, non? Sí, é como un calafrío que che ven de atrás De arriba e que abaixo. te pon Non, de o arriba arreguizo abaixo. baixe de arriba abaixo. Claro, Non é solamente aquí nas Sí. costas, sino de arriba abaixo, o sea, de Sí, pés a sí. cabeza. Claro, sí, pero é a arreguizo. descripción de como reacciona o corpo, é unha Sí, sí, cousa sí, moi sí, sí, somática. sí, Por sí, exemplo, ao final de todo, hacia o final, non di simplemente sen atreverse nin tan sequera a rebulir. Ele está ali para ver que a Sí. outra anda por ali e non se atreve, podía dicir a moverse, a Sí, a rebulir, moverse, a sí, moverse. sí. No, pero di rebulir, Sí. que é unha Un verbo cousa... moi bonito É chulísimo, tamén, e sin embargo este verbo, fixadevos, na época dos meus abuelos era o verbo que se decía. Rebulir. Rebulir. Claro. Rebule por Pero aí tamén algo. che decían para decir non rebulas aí. Non regulas, estate quieto, si, non movas. Sobre Non te todo movas. movementos que non cuadran ou non Exacto. son necesarios ou non... Pero é tan bonito, ese é son un tan matiz. bonitos pero estes ese está- verbos. Claro, pero Risco non o elixe por casualidade. No, No. é unha escolla, evidentemente, unha escolla. Coñece perfectamente Sí. o verbo mover, Sí, moverse, sí, tal. remexerse ou claro, remexerse, cousas, claro, tal. No, rebulir. Rebulir é moi bonito. Que- Ese verbo sai tamén, perdón que sexa así tan pedantiño, pero sai tamén nun relato de Rafael Dieste, cando é o sobre a morte do Bieito, non sei se vos soa, Sí, que sí. son os rapaces que van levando e quen leva di, Sinte rebulir sentí rebulir dentro da o un caixa. rapaz que leva morto e el di, irá morto ou vai vivo. Sí. E a partir desa dúbida crea todo a propósito de rebulir, rebulir ou rebuldir, da igual. Sí, hai un conto tamén do Marcial Suárez dun neno que morre moi novo e co enterran nunha caixa branca. Sí, sí, porque eso... E tamén hai a dúbida se ainda pode moverse ou... Sí, a min soame porque cando fora do Samaín, faloche de 3 anos ou 4, fixéramos algunha historieta con Eu iso. acordo máis uns anos, non sei se vos o lembrades, que fixeron escolma de contos do Marcial, de 5 contos do total, que creo que son 13 ou 15, ou cosas así, no acomodador. Sí. E que o representáramos en vivo na rúa. Pero eso... Home, con dicirche que me acordo e o do alcalde era o Xian que non dabas a mañado das caldeiras. As caldeiras, e era o Xavier Varela era o que facía o das caldeiras. Das O caldeiras. das 100 caldeiras. Sí. Bueno, pois ao final fixeron a selección de 5, pero tiña 6 ou 7. E o seguinte a eses 5 era o neno este que morrera e que enterraba nunha caixinha branca. Que me soa. Que me soa. Fora un espectáculo bonito. Sí. Tú, Ángeles, non está. No. Sí, hai fotos e hai historias, pero non chega a velo. o vídeo Fóramos rotando por toda a Galiza adiante. Empezáramos na Barreira. Que a fonte da Barreira, que era Estaba unha cousa bonita. Mascareñas, estaba o canal, había xente maior aí e traballando moi ben. Explicar como que pasaba, ¿no? Era a inauguración da fonte da Barreira, Sí. e de repente que non sale auga. Que non sai auga, sí. Que un misterio. Sí. Despois foramos o do desertor, O do desertor, Silas, sí, señor, que é un conto sí. entrañable. Sí, ¿no? moito, sí. Un rapaz disminuído, Sí.
que o chaman a filas e tal, pero ele non quer ir á guerra, ele é pacifista, non quer ir á guerra, e ofrece ao seu capitán uns sílgaros pinchorleadinos, que non son uns sílgaros cualquera, a ver se así o convence. Depois fixéramos o da partida de cartas, que era, debía ser no casino, que fixéramos despois no centro social, no Portelo, cando chega a Guardia Civil ás tantas da madrugada, están con a partida de cartas, cada un sale por onde pode. É certo, sí. O das 100 caldeiras, que dicías ti, ese episodio é precioso, ademais, no balcón do Concello, había que apagar un incendio, e cada vez que había que apagar incendios, cada quen levaba a súa caldeira, e desaparecían as caldeiras. E ao final o alcalde facer unha dotación de caldeiras municipais para evitar isto, que a xente se queixaba. Hai outro incendio e siguen a faltar caldeiras. E aí o Xavier e o outro están discutindo a ver que pasaba, hasta que o alcalde dá ca explicación. Porque as caldeiras, para que non as levaran, pintaron nas ca bandeira española. Para que se viran ben, non? Entón, despois, estaba o home desesperado, porque xa non sabía de outra fórmula para solucionar aquelo. Por patriotismo. Roubaronos por patriotismo, porque tiña... Ese é o último conto, para non alargar isto máis do día. Despois fomos ao... Foi ao cine. O cine, o acomodador. E fixemos a última historia. Foi unha cousa bonita. Bueno, ben. Moi chulo. Pois seguimos en Madrid, pero agora xa... Mon amour. E remóvense as grasas, sigue tratando a don Celidonio como un porco de pé, hasta no burdel. Sí, porque hai unha expresión que dice algo así, espérate a página, que se lle remexían as grasas. Se lle remexían, sí. Dice... Os untos, fala dos untos. Pois como un pemento escuro, exactamente. Aquí ten que haber un estudo das transformacións e metamorfoses de don Celidonio, e as referencias que fai dentro que a descripción. Dice, un arreguizo que lle remexía os untos. Claro, pero xa non é unto aquel que dixemos que tiña da cabeza, era outro unto distinto. Xa son os untos, decías está ben, os telares, da baixo, pero remésense os untos, sigue sendo un porco de pé. Sí, pero vai ser un porco fuxidío, porque agora vamos falar do pesadelo dos sindicalistas. É chamativo tamén o nivel de detalle o que chegou Xavier Varela. Sí, estaba pensando, ves, agora sí que pensei no cadro. Neste cadro, no cadro dos sindicalistas. Que ademais é un cadro que ten outro cadro. El, a miúdo, mete un cadro dentro de outro, sí. Igual que no do Novelty, da tertulia, aparece un cadro de Cézanne, os xogadores de cartas. De cartas, sí. Neste aparece outro cadro que é unha manda de porcos bravos que están ali no fondo do cadro, sí, que están. E o de Mon Amour aparece no teito e nas paredes aparece Mon Amour aparece, con todo detalle. Está moi ben, por algo é un artista este home. Imos entonces ao pesadelo que tiña este Celidonio cos sindicalistas, non? Correcto. Levantouse en Madrid ou coñeceu en Madrid os sindicalistas? Sí. Ou xa sabía algo desde agora Ourense? Miramos, a ver. En Madrid... A ver que pasou. En Madrid oí falar moito don Celidonio dunha cousa, que esa sí que era arrepiante. Os sindicalistas eran uns obreiros que había en Barcelona que andaban polas rúas armados con pistolas automáticas atrás dos ricos dos fabricantes e negociantes. Onde vían tiraban unha man de tiros e deixaban o seco. Mataban neles como en cuellos. Don Celidonio colleu tanto medo que se non atrevía nin a falar deles. Escoitaba calado xiado de espanto, coas vagas para lle sair dos ollos, o que os señores referían no café, falando das novas que traían os xornais. A el que non lle viñesen con contos. Se suprimen os ricos, despois, quen lles vai pagar aos obreiros? Se chega a suprimir o diñeiro, despois, con que se van mercar as cousas? Se todo é de todos, pode vir un e querer polo meu gabán de peles. E se non lle serve? Estes argumentos non tiñan volta, e contra esta dialéctica tiña que se desfacer toda a lóxica do marxismo e o bolchevismo.
Bueno. Bueno, non se pode dicir. Claro. Claro, está todo dito. Esta descripción dos sindicalistas ca pistola en man matando rico, pum, rico, Sí, pum, sí, sí, o sea, sí. que ten el metida na cabeza, Claro, ¿no? evidentemente. Porque a realidade non é este, Claro. hai que é o que pensaba Celidonio sobre este É a mundo. hipérbole toda Sí. que, vamos, que é marca de estilo de Risco. De todas formas, outro día xa falamos algo na presentación disto, non? Do Do pistoleirismo, pistoleirismo, da crise de 1909, destas historias, non? Pero hai unha cuestión que eu quería comentar, porque sempre se ten falado, nesto igual que en tantas outras cousas, o Risco está cheo de clichés, non? De cousas que alguén dixo nun seu momento, eso xa quedou aí. E non se volveu aos textos, non? Obvio que Risco non era marxista, e incluso chegou a colocarse nas antípodas do marxismo, non? Eso é obvio. Pero por unha cuestión de puro idealismo, para Risco o espírito era o fundamental, Galicia fundamentalmente o espírito de Galicia, se desaparece eso non é Galicia. Cando entra na etapa galeguista construe esa nova Galicia basada no espírito, non? E por eso o marxismo, que basaba toda a súa análise na confrontación económica entre os que teñen o capital e os que traballan para o capital, pois eso aí non lle valía para explicar o debulir da historia, non? Non lle valía. Ahora ben, houve un momento que Risco, que era tan... gustaba chegar ao fondo das cousas, non? Pois chegou a afondar no comunismo como posibilidade de salvación da humanidade. Ben, a verdad que foron uns apuntes así de pasada, non? Pero chamoulle a atención a ver a donde podía conducir iso. Duroulle moi pouquiño tempo, porque ao pouco se chegou a confrontación dialéctica, e iso non era só cousa de Hegel, que mentre se movera no terreo das ideas, pois tese e antítese, eso está moi ben, pero cando baixamos ao terreo da práctica, pois a cousa xa se complica máis, non? Explicar a historia por motivos estrictamente económicos, eso sí que a Risco lle quedaba totalmente a desmao, non? E dai ben a súa total oposición pois ao sindicalismo, sobre todo, lembrades que aí atrás falamos naquele conto tan bonito das casas de señor feudal. A máis peligrosa de todas é que tiña un tellado así ovalado que parecía a visera dun sindicalista. Era a casa peor. Era perversa, esa era a máis perversa de todas. Entón, Risco ao final desembocou neso, non? Pero, de entrada, fixo tamén certos amagos, certos movimentos a ver a donde conduce. Pois, a mesma razón pola que estudiou pois o hinduismo, o budismo, o confucionismo e todos os ismos posibles, a ver a donde podían conducir. Claro, aí descubriu que había un soporte espiritual moi forte, un soporte ideolóxico, de ideas, non? De crenzas, de tal. Xusto o mundo contrario o do marxismo, máis material, sería claro. Unha base absolutamente materialista, non? Pero bueno, non deixa de ser curioso isto, porque é dos moitos mantras que se manteñen sobre Risco, non? Bueno, se alguén lee a letra menuda pode atopar algunha reseñiña de Risco con respecto a isto, ¿no? Porque é difícil de entender, porque a política como idea e a política como práctica é difícil de entender, porque entendemos a política como unha práctica, non como unha filosofía, pero parte dunha filosofía sempre. É difícil de entender. Calquera opción política, inda que sexa sin sabelo a veces, por parte dos seus practicantes, sempre ten unha base ideolóxica, sempre hai, sempre. Pero é difícil de entender que a identidade galega este lonxe do comunismo, digamos. É difícil de entender. Desde un punto de vista ideolóxico, igual sí, pero a espiritualidade frente ao materialismo, pero iso é moi difícil de comprender. Ángeles, ti sabes que Risco
Risco fala da terra como o fermento. E foi a terra que configurou unha forma de ser. As xentes que habitan esa terra son o produto da terra, que os foi configurando dunha determinada forma, de pensar, de relacionarse, de adaptarse, de relacionarse entre sí, a terra. Por iso ele fala sempre da terra como elemento xerminador. Pero non é alleo, esa idea non é allea a ninguna... Non é allea a ninguna ideoloxía política. Eso pode a base da antropoloxía, en diferentes... en estudos de antropoloxía é a base. Claro, eu creo que Risco eso utiliza como un soporte para no que afianzar a aparición da nación galega, non? Claro. Os galegos somos así porque vivimos nesta terra que é así e nos obligou a ser así. O sea, sí. É o resultado. Isto sería a lectura simple, non? Pero vaya, é o que Risco trata de afianzar, non? Sí. Bueno, parecevos a continuación, parecevos unha pausa, parecevos... Que vos parece? Unha pausa, dices. Como imos de tempo? Pois eu creo que imos... Colgados de tempo, é dicir, xa pasou o tempo. Colgado, isto é como un... Se o programa é unha hora, xa pasou. Bueno, evidentemente. Pois, como que irades, se queredes, deixamos aquí, e recontinuamos, vai ser longo o tema, e senón damos ya último fragmento sobre o coñecemento do conde. Eso, como que irades? Como que irades vos? Si, podemos pechar co do conde, porque a partir de despois xa acaba a estancia en Madrid. Bueno, eso. Tamén visitou os talleres do ABC. Sí, no, pero como empecemos así, tamén cae un enfermo pobre. Deixámoslo para o final, despois cando cae enfermo e xa volta. E o doutor Albeiros fai acto de presenza, non? Que estamos dicindo. Ten esas visións, as oníricas famosas, varios tratamentos dos médicos hasta que por fin entra en escena o Albeiros. Pero eu creo que... Sí, acabamos co coñecemento do conde. Lemos, entonces, cando coñeceu o conde. Toca ya. En Madrid foi onde don Celidonio foi presentado ao conde. O conde mostrouse moi garimoso. Unha das veces mostroulle un cadro que viña de mercar e que sei que era pintado por un señor de Aló da Terriña. Estaba tan ben feitiño, tan rematadiño, que mesmamente nin que fose unha fotografía en cores podía estar mellor. Preguntáronlle canto lle custara. Bótenlle, dixo o conde. Don Celidonio tiña 2 cromos no comedor con perdices e cuellos mortos, laranxas, mazás e medio queixo, moi bonitos. Custaranlle a 4 pesetas cada un e a 14 os marcos. O marco era mellor este do conde. 16.000 pesetas paguei por el, dixo o conde. Don Celidonio ficou abrallado. Despois, enterouse don Celidonio de que os pintores de Sona adoitaban levar aínda máis polos seus cadros, e que algúns destes se vendían por centos de milleiros de pesetas. Aquilo escandalizou a don Celidonio, mais se cadra que os crimes dos sindicalistas. Aquela sí que era boa. De xeito que un pintor, un artista, por pintar 4 macacadas calquera nuns cachos de lenzo, podía chegar, se cadra, a gañar tanto como el, que tiña un negocio. Ata podería chegar a se facer rico con aquilo. Non collía dúbida. O mundo estaba perdido.
fixéronse amigos, don Celidonio ofreceuselle e na primeira ocasión foi concellal. Eu creo que de verdade. O da pintura como valor artístico, claro. Mellor ese bodegón medio, non sei que valía de 4 pesetas. Valía máis o marco. 2 cromos eran. 2 cromos, sí, bueno, pero 2 cromos porque eran cromáticos, eran de colorines. De 4 pesetas. De 4 pesetas. O marco valía 4 veces máis. Miña nai. E cando lle soltou outro que eran 17.000... Sí, pero que algúns cadros podían valer centos de miles de pesetas. Xa, claro. Vistes, por facer aí 4 macacadas. Pero ese concepto da cultura ás veces está demasiado interiorizada, igual que o tema da música, e aí sabe moito o teu irmão, desta historia de pagamos a música como quen di de calquera maneira, non? Dicir, bueno, vindes tocar aquí estades convidados, pero isto é traballo, chico. É un traballo. Bueno, en fin. Pero é outra. O conde presume. Sí, claro. Il sabe que estes non poden chegar aí e tal. Entón dilles que calculen para facelos pensar un pouco canto pode costar. Eso de votarlle moi... Bote. Eu pensaba nas 4 pesetas. Sí, home, será algún máis, porque se cadra é máis grande. 4 pesetas o cromo e 14 os marcos. Como moito 20 pesetas. Pero despois é cando di, carai, que os pintores cobraban polo contido, non polo marco. Sin ter negocio nin nada, ademais sin ter negocio nin nada. E podíanse facer ricos. É outra maneira de escribir. Podía ser aquí tamén un toque a... Claro, o estado natural o dos comerciantes, é o estado natural. Todos os demais sitúanse na escala social en función o estatus do comerciante. Claro. É como un macaco destes que non ten nin oficio nin beneficio, que pinta 4 trapalladas aí, pode ganar máis que un que ten negocio, pero eso é inconcebible, non pode ser, non? Eso forma parte desta ridiculización que tan agresiva que fai Risco. E que además chamalle 4 macacadas. Macacadas, claro. A expresión é bestial. É o que fai un macaco, claro. Macacadas. E cobran como máis que el que tiña negocio. Centos de milleiros de pesetas poden chegar a cobrar por pintar 4 macacadas. Pois xa sabemos o que temos que facer, non? Dedicarnos a pintar macacadas. Bueno, tamén podíamos entrar tamén na cuestión de que é arte e non é arte, daqueles experimentos que facían en certos museos de arte moderna, que chegaba un, facía 4 colgabos e a xente quedábase mirando para eses cadros que se acababan de facer. Non sei se vistes algunha vez ese tipo de historia. Bueno, sempre dá un pouquiño de xogo para o debate. Aquí que sería máis? Que pesaría máis? A ignorancia que quere presentarnos de don Celidonio ou esa crítica a que hai pintores que ao mellor pintan 4 macacadas e piden un diñeiral por ese... No, eu creo que a primeira opción é reforzar o quadro. Igual co dos libros, non? Claro, os libros asombran e os cadros esta millonada que se cobra. Reforzar a imaxe que está creando Risco de Celidonio, non? Esa imaxe de patán, ignorante, de tal, pois ainda se reforza máis con isto, non? A propósito desto de arte, bueno, un momentiño solo, vos recomendo unha novela que presentei aí unha semana, unha cousa así, dun amigo meu, do Joao. Bueno, falando desto mismo, das obras de arte e tal, a descripción que fai un yihadista radical visitando co protagonista da novela o MoMA de Nova York e fai unha lectura totalmente distinta dos cadros que vai vendo en función da ideoloxía que ten, claro. Non? É extraordinario, se alguna vez tendes ocasión vos lo recomendo porque é unha cousa realmente extraordinaria. Ver a descripción que fai, por exemplo, das meninas, que é un dos cadros que está ali. Non, as señoritas de Aviñón. Picasso fixo tamén unha versión vista das meninas. As señoritas de Aviñón. Que dices, isto que se dice non ten sentido ningún. El pintou estas señoritas así porque en vez de utilizar mulleres naturais de modelos, colleu figuras dunha exposición de arte africana de figuras negras e tal, que eran xa así e as pintou así. Simplemente unha representación. Todo tipo, comentarios deste tipo, non? Bueno, o Duarte que, bueno, o que ti dicía, non? Que é para pechar
o dibuixo de Celidonio, pois con unha ignorancia máis de arte, claro. Non sabía absolutamente nada, e os marcos valían moito máis cos cadros en sí, non? Igual que o continente valía máis que o contido, claro. verdade? En todo o que limos, a ignorancia, penso que é o leitmotiv de todas estas liñas de Risco. A ignorancia do Celidonio. O quere presentar como un absoluto ignorante que ten cartos, claro. Ten cartos. Que é o peor. Claro. Que decía alguén que é o peor. Un ignorante con cartos, eso é terrible. Claro. Sí, é certo. Mírese al oeste. Sí, por exemplo, xa. Mírese al oeste. Sí. Pepe Rubianes, que era un gran humorista, xa facía esa reflexión nun dos monólogos que tiña eu. Pero bueno, estamos recomendando demasiado, non sei. Sí. Bueno, que lean o Porco de Pé. Que lean o Porco de Pé. Esa é a recomendación básica desta entrega e as sucesivas que virán. Pero o libro de João Madureira tamén o recomendo. João Madureira presentouse O Tosón de Ouro, é o título do libro. Ben. O Tosón de Ouro é unha novela, advirto tamén, de 625 páxinas. Que hai que coller con moito cariño. Con moito cariño. Con 3 ou 4 páxinas de bibliografía, nunha novela, nun romance que din portugués. O Porco de Pé ten menos páxinas. Sí, e non ten bibliografía. No. Pero este do João Madureira sí que recomendo, porque Malia que asusta un pouco cando se colle. Pensei na báscula, sí. Eso faría o Don Celidonio. Tamén, sí. A tantas pesetas por páxina. Sí. Boa parte da novela lina na cociña, é como anda por ali unha báscula destas para facer os pesos dos ingredientes. Pesaba 700 gramos. Carallo, chégalle ben. Pero ainda así lese moi ben, a recomendo. Por recomendación, perfecto. Vale, pois despois deste falar e ler e comentar que dá xogo, queiras non queiras, temos que despedirnos para deixar tempo e espazo para outras entregas do Porco de Pé. Ainda hai moito que falar, Toño. A verá, eu creo que cando menos outros 2 espazos máis ainda non los leo. Pero iso é maravilloso. Ainda temos que rescatar a Celidonio de Madrid, traelo outra vez para aquí, colocalo de alcalde xa oficialmente e ver as desfeitas que arma. E as crises internas de Dr. Albeiro. Do Albeiro, claro, aí entra outro personaxe, xa non falaremos tanto de Celidonio, sino que falaremos do seu antagonista que é un personaxe tamén contradictorio en sí mismo, como iremos vendo, pero chamativo. Segues vendo o esperpento por aquí, Ángeles? Sí. Sigo vendo o Porco de Pé para ler hasta el amanecer. Bueno, que hai detrás desta fábula esperpéntica? Ata que punto seguimos recoñecendo os seus personaxes na propia realidade? Bueno, seguiremos falando de o Porco de Pé, seguiremos falando do noso e seguiremos sen medo e con cultura en A Todo Risco. Un saúdo.